Aproveitando que onte empezou a venta do seu libro, e nos fai moita ilusión con un compañero noso que lle queremos moito, presente un libro tan bonito como ese, queremos vivir esa emoción con él. Por eso, hoxe está aquí, hoxe trae o seu libro e ven a pintar a mona o doutor Manuel Viso. Siéntate. Bueno, no te sientes, quédate. No, quédate de pie, que está. A ver, dame un libro para allá. Aí está. Ostras, además unha cousa, vas como a Torrente cando estrena película. Tal cual. Vai, Aquí estamos. Home, vai, claro. É super golosa. A ver, enséñame. Mira. É super golosa, a camiseta de gana chupala. Bueno, tampouco te pases, É bonita, quer decir, é bonita. Qué chula, como a portada do libro, É o mismo. Tal cual. Doctor Manuel Viso, Aí estamos. novos hábitos para cuidar o teu corpo e a túa mente, para alargar a vida. Super Pero que sanos. esta señora que vimos agora, por exemplo, non quere vivir máis. Xa, pero que eu que lle diría é que cuidado con non vivir máis, senón como chegues a vivir máis. Pero que lle quitaste a carne de cocho, quitaste as patacas fritas de bolsa, quitaste o viño, agora non pode fumar. Pero gustan as mazás da horta. Non As sei. mazás da horta gustan. É moito quitar, No, home, no. Chega un momento que vives máis, pero é que non te apetece vivir. No, porque... No, é verdade, No. Sí. Mira. Ahora... Mira, eu aquí, xa casi na primeira páxina, ou na terceira, pregunto a xente, como queres morrer? Sano ou enfermo? E esa é a clave. No, pero esa pregunta vai con segundas. É dicir, como queremos chegar aos Para morrer últimos sano anos? hai que morrer novo, Sí, pero ti... Sano tamén é unha pena, O outro día lin que 2/3 da xente vive mal os últimos 10 anos. Joder. Eso. Pa que le iría eu a mierda esa? Claro. Os últimos 10 Sí, anos. 2/3 da xente vive mal os últimos 10 anos. Eso é o que eu lle O chamo... outro tercio vive mal todo, xa terrible. No, en serio que eu li, En serio. Claro. Sí, sí. Por eso, esa pregunta é... Vos imaginades os 10 últimos anos querer subir esas escaleiras e chegar arriba fatigados? E ter un neto e non poder xogar con el? Hai a xente que lle pasa. Ou xente que está conectado a unha bombona porque fumou e agora non pode. Pois iso é o que se trata. Tú neste libro, dixo outro día, o que queres facer, pretende que morrer novo o máis tarde posible. Eso sí. Esta é a movida. Esa- Pero tú sabes agora, bicho, un tío, un australiano. Esta historia é brutal. Non sei se o sabes. Hai un australiano que eu lín hoxe pola mañá que se chama David Sinclair, o número 1 da súa aprobación, un chaval listísimo, o máis listo da Australia. Dito que a Australia tampouco é moi grande, pero bueno. O máis listo da Australia, este tipo. Dixo o tipo, está na Universidade de Harvard, agora dixo, xa naceu a persona que vivirá 150 anos. E por que o sabe? Eso digo. Porque listísimo, tío. Xa. O tío fixo unha movida brutal. Colleu os ratos, e os ratos foronse facendo vellos, e os ratos quedaron ceus, de vellos. E el deulles unha movida e deulle para atrás a ceguera ao muchacho. Este chaval. Sí. E os ratos xa se desorientaban de vellos. E ti sacando libros? Espera. Si fixeras estas tonterías. Espera, que está brutal. Espera. E os ratos estaban xa desorientados de vello, que non facían o circuito este, o laberinto, e deulles unha movida ao tío, e deulle para atrás os ratos xa se orientaban. Sí, Cuidado Robert, con esta movida. pero eu fagoche unha pregunta. Ti te ves como un rato? Pero como que... Somos ratos. No, os ratos valen para empezar a investigación. Pero eu quero, eu cando teña 90 anos, arrías unha a probar a mierda que lle deu aos ratos este señor. Ah, eso sí. Sí, claro. Eso sí. Ahora no, pero... Tamén había que lle preguntar a él aos 150 anos como chegas de encollido, Este tío é listísimo, Pero conócelo ti. Dixo que 150 anos que iba a vivir a xente. E ao mellor el mañá atropellou un coche ali en Sydney. Claro, xa a ironía. vai un catarro. Bueno, vamos a falar do libro Super Sanos de Manuel Viso. Veña, vamos a ver. Estamos, Cuidado, Déixame.
Déixame darlle a volta ao libro, Por qué? porque aquí hai unha foto, e esta foto é dun querido compañeiro, amigo, que é Marcos Pereiro, que todos lo fixo coñecedes. Marcos a- sí. É un Ole! fotógrafo espectacular, así que eu pido un aplauso para Marcos Pereiro. Bravo! Moi bien, Marcos. Moi bien. Tampouco é unha foto tú que facía che unha foto, Bueno, tampouco. Vale. a ver. Bien. A ver, o libro físico é importante porque xa está nas librerías, creo que temos algunha imaxe do libro nas librerías. E, Sí. claro, entendo que o primer libro, cando sacas o primer libro, creo que temos, non? As imaxes do libro nas librerías, non? Aí está. Estocando o bicho, cuidado. Non pude, Ah, non, bicho ainda. non pude ir. Pero eres tonto, vai. Talía, vas entrar na librería, vas a unha señora e dice, ese libro é meu, jódase. Ten el libro aquí, que non, pois ese é meu. Imposible. Por qué? Non pude. Por que Mira, esa foto ou parecida mandoume a Lucía, a miña muller. Ah, E esa librería está no Centro Comercial Grande da Coruña. E eu saía do gimnasio e quería ir a velo. e por que non E foi? sabes que pasou? Que empecé a chorar. Pero como unha Madalena. É que temos o vídeo tamén, creo. Vai cago na má. Sí, creo que temos tamén. Eso foi ben da foto. Eso foi cando cheguei a casa. Ah, Que sensible. claro, é que vai ser moi raro ver a un tío nunha librería así chorando. Non puden ir, eso foi na casa Se cando fora, cheguei. ao mellor ver a María Pombo chorando nunha librería, sí. Imposible. Tío, Home, eu entendo. É moi emocionante, non? Sí, a verdad que... Bueno, ti fuxes dos primeiros que soubo que empezaba a escribir este libro e foron meses de moito traballo porque ao final non sabes cando acabas, pensas que un capítulo xa está finalizado, logo son moi exixente e sobre todo o que quería era que co lenguaxe da calle, sin ningún tecnicismo, a xente saiba como coidarse. A veces visos hai na televisión e xoga unha personaxe de exigente e estricto e tal, pero aí non, aí é como nos temos que coidar sin volvernos tolos e, sobre todo, entender a coidarnos físicamente e mentalmente. Ademais, o libro acaba cun abrazo, é dicir, a importancia dos abrazos, de liberar Da oxitocina. Oxitocina. E con un abrazo, ou simplemente... Si tiñas no hospital capachos de oxitocina, que máis trouxeron? No, bueno. pero simplemente Buah, eso cando é estás cos teus buah, amigos maravilloso. charlando, cando abrazas a túa mascota ou simplemente tomando un café con quen estás a gusto, ahora, neste momento, durante os tres, estamos liberando oxitocina. E que fai Aí o tes Eva Iglesias, o tío, estudiou carreira todos sobresalientes, matrícula de honor, no colexio, no instituto, na universidade. E a ti quen te dixo eso? Se che un día que quitaras todo matrícula de honor, todo na BAU, na selectividade, todo na carreira de medicina, todo matrícula de honor. Eso tiña Listísimo. unha metade de verdade e unha metade de mentira. Por qué? Tamén viviches pouco, Sí, mira, Estás seguido estudiando. eu, a miña nai, acabou sendo enfermeira, pero primeiro fixo magisterio, profesora e tal, non? Tiña unha profesora na casa. E entón eu, cando Pero tu mãe era maestra. Era maestra. Cando fixen EGB, aprobei ben, como profesora na casa, pero claro, cambiei de colexio, fui ao instituto e pois ali pois a mitad eran homes e a mitad mulleres e a mí me empezaron a gustar moito as mulleres. Liáchete. Normal. E liéime, había 4 asignaturas, 4 evaluacións. Na primeira evaluación deixei 7 asignaturas, suspendín 7. 7. Na segunda, 9. Eu non quero ir a un médico que suspendeu 9. Na terceira, 9. E na cuarta, 9. Pero de que curso falas? Primeiro debut. Ostras, pois sí que te liache. No, e o caso é que os profesores Estabas estudiando anatomía, por outro lado. só aprobaba gimnasia. Era tal desastre que eu non era Manuel Viso, eu era o número 40. Me chamaban número 40. A pola V de Viso. Non tiña nin a delicadeza de chamarme polo nome. Número 40, Viso Sarmiento, final de lista por tal, non? Eu daquela xogaba ao fútbol, xogaba moi ben ao fútbol e tal, e dixen, nada, fútbol. Que pasa? Que tuve unha lesión de xeonllo, no siguiente... Tú suspendías e de flipao, tú pensabas que iba a ser futbolista do Real Madrid. Sí, no, bueno, o tema é que logo eu dixen, pois non vou suspender eu só. E entón, arrastrei éramos 40 na clase, arrastrei a 21. 21 suspenderon así de golpe. Todos. Todos. A mí. Tal cual. Todos os que se arrimaban a mí suspendían. Pois así foi igual. E que pasou despois? Que eso, con esa lesión de xeonllo, e en segundo debut me deu clase unha profesora que lle deu clase a miña nai.
E iso cambiou a cabeza. Por qué? Como che cambiou? Pois non sei, empezou a falar comigo, me convenceu e esa parte... E pasache de suspender todo a matrícula de honor? Segundo debut, matrícula de honra. Terceiro, matrícula de honra. A profesora que me chamaba número 40 en primeiro debut me leva a unha Olimpiada de Matemáticas, gano a Olimpiada de Matemáticas. Hai olimpiadas de matemáticas. Yes, tamén. Que vai haber? Inventa, que vai haber a Olimpiada de Matemáticas? Sí, que non sabendo. E que facedes? E poñense E problemas... na carreira igual? E a carreira de medicina acabei con matrícula de honra. Pero por eso te digo que... Pero o curso este primeiro debut tuveche que repetir? Home, claro. Que vergüenza. Tal cual. E o peor, se está por aí o meu pai véndome, me recorda moito, que eu lle digo, papá, eu non quero seguir estudiando. Quero me dedicar á construcción. En serio? Quero ir ás obras. Que va? Tal cual, así lle dixen. Traballar na E ahora me di o meu pai, cando me ve e tal, me di, que? Como vai a obra? Ostras, eu dixen unha vez a meu pai tamén, que eu creo que todos o dixemos en algún momento, non? Sí. Eu non. Non, eu dixen. Eu quería ir por orquesta xa. Pero tú non houve un día que dixache, papá, mamá, non quero estudiar máis. Sí, claro. Non quero estudiar máis, quero ir por orquesta. Eu fui peor, porque eu dixen, eu non quero estudiar máis. E dixo, meu pai, que vais facer? Quero ser tatuador en Miami. Meteume unha hostia, meteume un... Pero tatuador en Miami, eu vi hoy.